A rehabilitación do antigo estaleiro tradicional Ciprián na enseada de Broña forma parte dun ambicioso proxecto deseñado polo Concello, que busca converter a este espazo no primeiro centro de interpretación da carpintería de Ribeira en Galicia. O que se quere facer aquí é o primeiro museo da carpintería de Ribeira de toda Galicia e ademais queremos que sea un museo vivo, non? Que a parte das exposicións, de que nos conta a historia da carpintería de Ribeira en Outes e en Galicia, bueno, pois que tamén sirva pois para que pois se poidan reparar embarcacións tradicionais. Temos unha asociación aquí no Concello que recuperou diversas embarcacións. Queremos que este espazo teña eventos, queremos que sexa un espazo con vida. De feito, a parte do que é a rehabilitación do propio asteleiro, que é unha obra de arte en si mesmo, como podedes ver, bueno, pois aquí tamén está pensado que se vai a albergar a futura oficina de turismo do Concello de Outes, que actualmente está no Freixo. A actuación, que xa vai moi avanzada, ten como a finalidade recuperar a esencia de Outes, poñendo en valor unha tradición histórica na vila, como é a dos carpinteiros de Ribeira. Queremos que Outes recupere a esencia do que foi o epicentro da carpintería de Ribeira en toda Galicia, desta volta, bueno, pues para poñer en valor o que foi unha tradición histórica, o que é aínda unha realidade, porque temos aínda os asteleiros que actualmente no Freixo arranxan e construen barcos, e que sexa un sitio para gozar tanto por parte dos veciños de Outes como por parte dos nosos visitantes. O alcalde confía en que os traballos, que non só incluirán a mellora das instalacións do estaleiro, pois prevese tamén ao acondicionamento de toda a contorna, poidan estar rematados este verán. A nosa intención é que a principios de xullo, coincidendo ademais con outro evento que estamos planificando, que imos a organizar, que é a primeira Feira Náutica do Freixo en Outes, bueno, pois estea xa, senón rematado, a piques de rematar todo este espazo único de posta en valor da carpintería de Ribeira. O orzamento total desta actuación supera os 349.000 euros, incluindo o seu plan de musealización. Para a súa realización, o Concello conta cunha achega da Unión Europea por valor duns 100.000 euros, a través do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro de Fisterra, Ría de Muros, Noia.